Ben, de contado, estamos aí en directo con Antonio Mosquera. Boas tardes a todos, estamos en directo no Que Anda Aí. E nos estamos no San Froilán, non, Roberto? Xa, prácticamente. Boas tardes, estamos en directo, son as 4 menos 10. Estamos con Aurora, Miss Pulpeira de Galicia. É logo. A pulpeira máis famosa de Galicia, non lle des voltas. Vou pensar que... Dime outra. Claro. Non hai. Hai outra, como que non... Non debe faltar moito para que chegue o mes de outubro. No, xa estamos ben. Levamos un día. Por certo, se escoitan ruido na casa, é normal. É a caldeira, mire. Aí está. Ten aquí para facer o polvo. Arrancou aquí a caldeira Aurora. Pro pano, non lle vale butano. O pulpo dá igual o que seña, pero pro pano que seña bon. Si ou non? É pro pano ou non é pro pano? Ten que ser pro pano, claro. Vale, hai varios temas en San Froilán. Primeiro, xa hai xente, xa está montado, hai xente montada. Tú? Xa se traballou, sí. Tú xa montaxe? Sí, sí, sí. Faltan dúas casetas por montar, non? Non, xa se, non, non hai. Vale. Xa está montado. Xa están todas montadas? Así? Vale, aquí hai varios problemas. Primeiro problema. O que falamos outro día, de que a hostelería, a restauración, teñen a posibilidade de poder montar pulpo fora. Pulpo fora, sí. Tú non estás de acordo. Pero xa hai tres ou catro anos que o montan, sí. Bueno, e vos que pasa? Ni estou de acordo, ni de desacuerdo. Pero vos manifestastes que non estás de acordo? Non manifestei. Tens que dicir yo a alguén. É que caso che fa. Porque tú pagas... Pero fanche moito caso, Roberto. Ti cando te queixes... E a vos faemos tanto mal que monte. Hombre, beneficio pouco. Bueno, xa o ten. Vale. Agora hai que escuitalos a eles tamén, claro. Claro, eles queren ir traballar, é verdad? Pero tamén é moi triste que eu pago unha fortuna por montar no... Apaga, Juan, apaga, que xa... Claro. Aurora quería apagar a bombona, que está facendo moito ruido, pero non son capaz. A ver, Aurora, vente tú, apaga tú. Que depois volvemos a encender para facer o polvo. Claro. Isto fai ruido como un boi 747, eh? Ai, Juan, Juan. Cuidado que ruido vai. Ai, Juan, Juan. E a mí, por que non me... Acordaste cando deixaban as potas de cobre? Sí. Ben, eu teño moitas. E que fixaxe con elas, non se pode? Jardeinas, teño arde recuerdo. Hai polvo, non? Hai polvo... Hai polvo... Por San Froilán hai polvo, é para algo máis tamén. Iba a dicir polvo gallego, dixo, hai polvo bo. Bueno, gallego hai, é bo tamén non hai. Era un bicho que estaba ponendo ese rapaz aí, ese pulpo aí. Tiña boa pinta, eh? Ara, para o pulpo. Moi boa pinta. Tiña moi boa pinta. Sabes de quen era? Claro, pero vimos estes días unha noticia de que case non hai polvo galego. Moito menos que antes, que é unha crise. Hai moi pouco, pero xa houve moi pouco todo o verão. O ano pasado había partidinhas de pulpo, non abundancia, que non chega para todo o que se consume, pero había. Mais que este ano está non hai moi pouquinho. Claro, cando vemos estas noticias, primeiro nos preguntamos, chegará o polvo, por exemplo, por San Froilán? Chega, non? Sí, chega, chega. Segunda preocupación, vale, pero se non hai polvo galego, igual temos que tomar o polvo marroquí. Buenísimo tamén. Non pasa nada. Se non pasa nada. É bueno non é polvo marroquí. Sí, buenísimo. Pero ainda así hai diferencias, podemos distinguir, non? Home, a hora de comelo, máis rico é o da ría. Te fastidia, porque come marisco. Eso es. Come nécoras. Bueno, dos outros tamén che come marisco. E que nécoras hai en Marruecos? Isto non che Marruecos biche nécoras, non mi nécoras. Pola calle. Teñen unhas langostas e teñen unhas sardinas que te chupan. Si que hai, nécoras en Marruecos. O que pasa é que o polvo marroquí tamén se colle moitas veces nos caladoiros do Mediterráneo, non? Si, si. Aí tamén cambia bastante. Claro que cambia, según, por exemplo, en Dakhla, xe é un pulpo buenísimo, buenísimo. Este galego, eh? Se o tratan con cuidado e ten... Este non é galego? Eu creo que non. Este é bo, eh? Sí, sí, sí. Este é bon pulpo, eh? Este é galego? Sí, sí, sí. Non sei se é ou non, pero é bo, eh? Ten boa pinta, eh? A máis... En que hai que fixarse? Oiches, é máis cheira a mar, mira. Vou te dicir no que hai que fixarse. Mira, vaura para o guante. Mira. Ten babilla. Nese limo? Ten babilla, ten que ter limo. Vale. Pulpo da ría, a máis o color. Mira. Pono aquí. Xa polo tamaño. Non xogues. O tamaño de pulpo de río. Non xogues. Claro, o polvo galego xoe ser un pouco máis grande e un pouco máis gordinho, non? Mira, mira, mira o color. Mira o colorciño do pulpo. Precioso. Cando eu digo pulpo do noso da ría é azul. Non ves, non ves. Mira, é azul por aquí. E esas pintiñas vermelhas tamén. Maravilloso. Que xa como se camufla o pulpo. Cando está en peligro, cambia de color. E este é de piscifactoría. Este xa está un pouco cocido. No, este pudo ter unha vida mala. Este é marroquí. Claro, este pobre é igual que nós, hai que teñen mellor vida que outro. Este tocas e este nin ten limo, nin ten vergonza, nin ten espírito. Tu a toxerina ou tuberculosis ou algo. Non ten nada, vaya por Dios. Bueno, pero iso non quere dicir que o pulpo de Marruecos sea malo, eh? Consúmese moito en Galicia, non? Claro, claro. Que pase que ao mellor se cadra o que foi ao supermercado ou á tienda ou onde for a comprar este, non entendía moito e trouxo que lle diro. Un zasca para nós, así... Pero miradevos ben no color deste polvo, no polvo galego, mira. Pero entón, diferencias en a cor. No color. Na cor. O marroquino un pouco máis grisáceo, non? Non, máis blanquecino. Máis blanquecino. Máis tirando a rosáceo, non? No tamaño tamén, o galego máis grande.
Non, máis grande é o mellor aquí. Non, máis grande é o outro. O galego é máis pequeno. O galego é máis pequeno, de Marruecos é grande. Vale, vale, vale. Ten carne. Pensei que tiña como que eran máis gordos. A textura é todo uniforme, que ti cómelo unha parte delgadinha e ben. E cómelo unha parte onde está máis os gordos, tallada a rodaja, e xa está igual de blando. A min gustame para o polvaceira tallada grande, gorda do de Marruecos. Gustame tallada esa. É rico, é rico. Esa tallada grande. Non hai que desprestigiar. O que non hai. E, sin embargo, tamén se di... A mí se me dá xenixir para comer eu. O da ría. Sempre podeu conseguido. Claro. Pero é máis difícil cocelo e que non lle caiga a pel, non? O da ría cae a pel, é máis delicado. A mín caime sempre pel cando cocelo. Claro. Porque o ser pulpo da ría é moi delicadinho. Hai que andar con moito cuidadinho. Pero como hai que facer o truco para que non che caiga a pel? Pois é, a pel cae. Depois é unha pena para poñelo. Telo cocido, nada de andarlo ti, ando eche sei manoseando e isto infeliz. Non se manosea, mira. Cando tes cocido, collelo así. Por esta parte, solo por este cachiño. E o resto todo xa non lle toca, xa non lle cae a piel. A caldo está cocido, dis, para non estar tocando. Pois veña, prendemos de lume aí a caldeira, imos cocendo polvo. A ver se despois, no sabor, sabemos diferenciar o galego e o marroquí. Despois tamén estaremos no San Froilán. Onde vas? Para escoitar esas voces. Volve pa ali. Hai que metelo cago fervendo. Pasa pa aquí. Claro, apagache o lume. Non, non, non. Dixo-me outro día un dos mellores cociñeiros do mundo que se dá asustalo, que será unha tontería máis grande, que se non valía para nada. Unha obra de teatro. Pero algo hai que facer, ou? Teatro puro de oliva. Ti se non faz un chistiño que chidín o Roberto Cantoso. Efectivamente. Para iso é mellor o do corcho, Aurora, xa o sabemos. O corcho xa hace mola. O corcho, bueno, outra. Hace mola. Outra.